A Ribeiriña volveu a demostrar o seu espírito coa celebración da terceira edición da súa festa no Conchido, unha cita que reuniu a decenas de persoas nun ambiente festivo e de convivencia veciñal. A música, a gastronomía e o bo ambiente foron os grandes protagonistas da terceira festa a Ribeiriño Conchido, celebrada este sábado no Parque Infantil da Ribeiriña, na Pobra do Caramiñal. Ao longo de toda a xornada, veciños e visitantes participaron nun completo programa de actividades pensado para todas as idades. A sesión vermú congregou a numerosas persoas arredor da música e da animación, mentres que a oferta gastronómica e as actividades infantís contribuíron a crear un ambiente familiar e participativo. Xa pola tarde, a festa continuou coa actuación de diferentes artistas e coa sesión de tardeo, que mantivo o recinto cheo de público ata ben entrada a noite. O broche final chegou coa actuación da Orquestra Marbella e a música de DJ Marcos Magán, que fixeron bailar aos asistentes nunha noite marcada pola diversión e as gañas de celebrar. Unha festa que medra cada vez máis e que volveu a converter a Ribeiriño Conchido nun punto de encontro para a veciñanza, deixando imaxes de convivencia, música e celebración que xa fan pensar na próxima edición.